Ola, estamos aquí co meu primo que se chama Adrián e ten 20 anos e vaime responder unhas preguntas sobre Pardiñas. Comezamos. Como describirías o festival? Eu describía como unha festa moi popular na que poderías conocer a moitos artistas galegos e facer, pode ser que che gusten. Tamén a describiría como unha xuntanza de moitos amigos no que pasar moi ben. Cando fuches a Pardiñas por primeira vez? Fai 4 anos, foi por primeira vez, cando coincideume que a primeira vez que fui ao Instituto Aitriz. Foi por iso que fui, porque me recomendaron os meus compañeiros da clase. E que che pareceu? Pareceume unha xuntanza moi boa porque fui con meus compañeiros e pasei no moi ben, porque tamén era a primeira vez que iba e tamén me apoiaron moito estiveron moito tempo comigo. Poderías nos contar algunha anécdota ou historia que recordes do festival? Fai 2 anos fun con un compañeiro que acampou comigo, pasouse cas copas e iba bastante borracho, ali en Pardiñas hai un regato, entonces tiña que pasar por un palé, e caeu do palé e caeu no regato. E cando se levantou, sacou os calcetís e sacou unha presa de areia que sacou do regato. Que é o que máis che gusta do Festival de Pardiñas? Góstame bastante a música, pero sobre todo o que máis me gusta é que xuntome cos amigos, con xente que non vexo a diario, contamos moitas anécdotas e falamos moito. E que crees que lle aporta Pardiñas a Guitiriz? Eu creo que lle aporta moita popularidade, moita publicidade aos locales, a tiendas, a sitios turísticos e pode producir moita ganancia. E se este ano non hai festival, botaríalo de menos? Sí, porque é unha oportunidade de poder estar cos amigos nun sitio no que botarías 3 días, que suelen ser os días que son de festival, estar todo o tempo con eles, estás ali facendo comida, pásalo moi ben. E, por último, que lle dirías aos organizadores para animalos? Dilles que nunca deixaran de facela, porque é unha oportunidade de que veña moita xente conocer este sitio, a xente de aquí pasa moi ben con eso, porque suele gustar ese tipo de música, entonces eu o único que lle diría é que non deixaran de facelo. Pois hasta aquí a entrevista. Moitas grazas.